Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? É hora do debate en Correo Televisión. Se saben que estamos abrindo temporada e hoxe reunimos a 4 xornalistas para analizar con eles o convulso, complicadísimo panorama político actual. Aquí a miña dereita, Pepe Castro, Ana Martínez, moi boas. Hola, encantado de terte aquí outra vez, porque a túa calidad humana e profesional está altamente contrastada, Susana. Pero como me facito que está empezando o programa e xa me deixas cortada, Pepe. Que conste en acta. Bueno, pues efectivamente, grazas de verdade polas palabras no que a volta a que a miña casa, Correo Televisión, durante moito tempo. Ana, moi boas. Moi boa tarde, súmame o dito por Pepe, si non... Bueno, pois nada, grazas por aquí, non vos repitades, María Velleiro, Luis Pérez, moi boas. Boas, que tal? Bueno, eu non me repito, pero digo mismo. Bueno, temos moito de que falar hoxe, por suposto. Cataluña, a pregunta que todos nos facemos é que vai pasar o luns, haberá declaración unilateral de independencia, como se soluciona o que a crise máis grave da historia da democracia en España ten volta atrás a fractura que existe, que vemos na sociedade catalá. Bueno, son preguntas que logo nos faremos na mesa. De Cataluña farábase tamén no debate do Estado da Autonomía. Alguén na mesa estivo onte moitas horas no Parlamento, logo nos dará tamén a súa visión, tamén os demais, sobre como foi ese debate. Que parece a sensación que non interesa moito na rúa, por moito que é o gran debate de política xeral en Galicia. Están as primarias do PSDG, o domingo elixe novo líder, os socialistas galegos, gañará Villoslada, gañará Caballero, e será quen o que gañe de unir o partido. Bueno, pues temas interesantes, pero primeiro, como sempre, a actualidade local, o máis próximo. Non falamos hoxe en Compostela de novo da taxa turística que quere implantar ou que propón implantar o goberno de Martiño Noriega, e hoxe volvían sobre o asunto cun estudo que lle encargaron o catedrático Luis Caramés. Defendía Caramés ese estudo a taxa turística, di que funciona onde se implanta, onde está xa en vigor, e dicía que pues, é unha maneira de lograr un turismo máis sustentable. Unha boa xestión da taxa turística se establece permitiría crear unha especie de contorno propicio ao crecemento dun turismo sustentable. Hai tamén normas de regulamentación, é dicir, a taxa turística nin é o bálsamo de Feira Brás, nin ao mellor é a primeira medida, pero hai que facer algo. É dicir, tamén hai unha maneira non autoritaria de dirixir os fluxos turísticos na cidade, non? Bueno, pues partidario, profesor Caramés, de esa taxa turística que defende o goberno de Martiño Noriega e que din que van seguir con ese debate, non? Por moito que hoxe de novo vicepresidente Rueda, vicepresidente da Xunta, dicía que é unha medida que les desbotan, que consideran mesmo contraproducente. Taxa turística que hai en moitas cidades, bueno, falábamos agora de Cataluña, falábamos de Baleares, por moito que ali se destina un pouco a protección medioambiental. Luís, en moitas cidades europeas, en Lisboa, en París, en Ámsterdam, teñen a taxa turística e parece que a cousa funciona. Tamén en Compostela, debería vela. Bueno, o que está ben é que comparemos a Santiago con Ámsterdam, con Barcelona, con Palma, con Lisboa. A min nesa parte me parece positivo que se fale nese sentido, pero non é, eu creo que non é o mismo, non é exactamente o mismo o problema que teñen nestas grandes cidades, sobre todo agora vemos o de Barcelona, supoño que en Lisboa é similar, e en algunhas cidades, eso, como Barcelona, onde además os turistas se concentran casi todos nunha zona moi reducida, como os propios catalás e os propios xente de Barcelona di, se concentran arredor das Ramblas e arredor da Sagrada Familia, un pouquinho ali polo Porto, e aí, pois, realmente causan a presión sobre a cidade e sobre os habitantes desas zonas, pois é unha presión moi grande. Eu creo que en Santiago, a ver, está ben que se fagan os estudios e que se plantee este asunto, pero eu creo que neste momento aínda non vivimos esa situación como para poñer unha taxa que, bueno, que recauda pouco e eu creo que non consigue esa finalidad. Bueno, pois non ves presión aquí no caso de Compostela para poñela, non sei, por aquí, Pepe ou Ana, como vedes? Eu discrepo do profesor Caramés. Creo que a taxa, primeiro, é insignificante, verdad, do volumen turístico que hai aquí en Santiago. O que ocorre é que cada día os concellos e as administracións están máis presionadas para ofrecer servicios aos cidadanos e teñen menos recursos, porque a administración está sendo mastodóntica. Entón, eu creo que o mellor sistema para seguir prestando eses recursos á cidadanía e para facer sustentable o turismo frente a esos problemas que xeran en Barcelona ou mesmo aquí no Obradoiro, no Franco, bueno, pois hai que racionalizar o gasto, reducir as administracións e seguir prestando servicios, pero cobrar
un euro, bueno, o turista que ven aquí xa vai a gastar todo o que... Non é polo montante o que significa un euro, o que ven a Compostela, ou vai a Madrid ou a París, un euro diario non lle significa nada. Pero é que se seguimos así, van nos cobrar a todos por sair da casa. Acabaremos pagando por, absolutamente por todo nas cidades. Fala, efectivamente, profesor Caramés, de que unha taxa razoable no caso de Santiago de El sería un euro persoa noite, non? A cantidad da que falaba, en algunhas cidades europeas é moito maior. En Lisboa, sí, tamén un euro. Ana e María, como vedes? Bueno, eu sou un bombo, profesor Caramés, porque creo que é unha taxa módica que xa ten bastante aceptación, sobre todo por estar implantada en outros lugares, en algúns casos destinados á protección do entorno e noutras a... como efectos preventivos, que sería aquí, porque en outras cidades o turismo xa está o que comentaban eles en outro contexto, e do que discrepo do profesor é que se aplique cando non hai pernoctación, porque iso supoño que crearía moitos agravios comparativos e sería moi dificultoso de xestionar e de levar á práctica. Ainda que, efectivamente, cando se produce ese, a maior masificación, ¿no? Nos arredores da catedral, a xente que ven autobús, baixa do autobús, dá unha volta e marcha. Ao final non durme na cidade, nin consume na cidade. El di que se pode facer, non sei se será un non complicado, María. Ben, eu creo que o debate ten que ir máis alado, que é taxa sí ou taxa non, porque aquí hai un condicionante de turismo que ten en conta diversos factores, non? Como pode ser, bueno, pois o turismo que se chama habitualmente low cost, hai que falar de diversificación, hai que falar de desestacionalización, hai que falar tamén do que é a consolidación de rutas internacionais no aeroporto de Lavacolla. Alén disto, se falamos e nos referimos só a esta taxa, bueno, decir que eu creo que non supón tampouco moito para a persoa viaxeira que vaya a pernoctar aquí, e ben é certo que, inda que o turismo ten efectos positivos e ninguén os pon en dúbida, non? É obvio, todas e todos podemos velo cada día. Tamén é certo que ten outros prexuizos, non? Evidentemente, pois aumenta as facturas, por exemplo, de algo tan sinxelo como é a limpeza das rúas. Iso non ten por que asumilo todo o conxunto da cidadanía de Santiago de Compostela, non? De algún xeito, penso que a xente que visita a cidade tamén se tería que corresponsabilizar do que é, bueno, pois, todos eses servizos dos que tamén se van beneficiar. Despois, por outra banda, está todo o tema de, bueno, pois, de que a zona vella se convertiu de alguna maneira nun monocultivo comercial. Vaya, eu creo que tamén son cousas a ter en conta. Despois, é fundamental, que é algo que non lloín o profesor Luis Caramés, saber a que se pode destinar esa taxa turística, non? Porque iso é algo que aínda non coñecemos. Facía antes alusión, Ana, a esa protección ambiental a que ía a outras zonas do Estado, pero aquí non sabemos a que se destinaría. Eu creo que sería algo importante coñecer a súa finalidade. Bueno, sería esencial, non? Se aproba será cunha finalidade moi concreta que, evidentemente, se ten que transparentar, non? E que temos que coñecer. Tamén el falaba, non? Nesa conferencia de prensa de que sería necesario render contas, que o Concello fora absolutamente transparente, lógicamente, co que recada. El falaba, calculaba 1 millón de euros o ano, dicía el, con esta... Sí, eu creo que... Sí, podría. Importante. É 1 millón, non sei, supoño que contou o número de pernoctacións que hai, é moi fácil de contar o número de pernoctacións que hai ao largo do ano. Non sei se en determinadas épocas, en temporada baixa, convén implantala. É pouquinho diñeiro, pero pouquinho diñeiro é todo, que falaba antes Pepe. E non axuda, se encima, se hai un congreso de 500 persoas, normalmente a xente que ven a congreso son de poder adquisitivo alto, pero non sempre. Xa non vou falar dun congreso, sino unha reunión dun sindicato, que veñen e por dormir en Santiago, encima lles cobran 1 euro máis, pois eu non sei se é atrae e é positivo, non? Entonces, eu creo que hai outras prioridades máis que a taxa turística, que é, ademais, unha das necesidades que ten Santiago, é o número de noites que a xente se queda, que é moi pequena. O que se está intentando é incentivar precisamente para que e ofrecer outras, digamos, non só a catedral e a Plaza de Abastos, que realmente casi é o único que visitan, sino ofrecer máis alternativas de culturais ou de ocio para que se queden máis días, e iso tampouco axuda. Eu creo que esas son outras. E despois o que falaba antes María, tamén hai un problema ao mellor na cidade vella, que non ten que ver só co turismo, pero que o turismo é mellor o agrava. Cada vez na cidade vella, polo que eu vexo, hai máis espacio público ocupado
polos restaurantes, bares, que bueno, o mellor eso tamén, e cada vez hai menos pisos onde habita a xente, a cidade bella está se convertindo eso pois en un parque temático, e bueno, o mellor había que ir por aí. Onde dicía o Gallo aquí nesta que mesa, dudo que a taxa turística resolva estas cuestións, que son moito máis importantes. Onde dicía o Gallo nesta mesa que coñece pues, xente que aluga efectivamente a súa casa en marcha da zona bella precisamente porque que gaña moitos cartos, ¿no? Sí. Que al final pues Hombre, eu creo que o importante é cuidar o turismo, porque é unha fonte importantísima de ingresos, tal como está a economía deste país, non? Mentre que non se diversifique un pouco o dinamismo da economía, non? O movimento económico do país, pois hai que cuidar o turismo e non espantalo, como fixeron en Cataluña ou Mallorca, non? Esa turismofobia que naceu a carón deste verão pasado. En ese sentido, creo que a mellor forma de cultivar o turismo en Santiago, que é unha cidade acolledora, unha cidade atractiva, unha cidade para ser paseada calmosamente, sobre todo a caída da tarde, tomar os viños, bueno, eu creo que o imposto turístico este non ten moito sentido, de momento, que tampouco é peligroso a riada de turistas que temos aquí. Non? María e Ana, un titular máis, que vemos con outra cousa, a ver. Estou de acordo no que dixo María antes, en que fora polo... que son partidario do sí. En que fora por esa corresponsabilidade de que contribúan pois a limpeza, ao gasto que supón a presencia de maíz, que non creo que eso detraera, a verdade. O que pasa é que eu creo, eu creo que non é un gasto, un imposto, unha taxa con destino finalista, non sei se iso se pode facer, eu creo que non. Entonces, a limpeza pódeselle dedicar igual presuposto, non fai falta ter unha taxa para limpar a cidade. Aparte, os establecementos que ocupan as rúas ou as beiras rúas, xa lles cobran, supoño, por esas terrazas, non? Que serán para a limpeza e para os servicios municipais. Ben, pero é algo que se incrementa, efectivamente, coa chegada de máis visitantes a esta cidade, non? E con independencia disto, tamén me gustaría apuntar que quen ten a competencia para aprobar esta taxa non é o Concello de Santiago, senón que é a Xunta de Galiza. Entón, por outro lado, tamén me chama a atención moito a belixerancia que ten agora o Partido Popular con esta taxa, non? Que a ve moi negativa, cando se falou por vez primeira en Santiago de Compostela do asunto da taxa turística foi por parte da que fora concelleira co goberno de Conde Roa, Reyes Leis, se non me equivoco. Entón agora chama esa atención un pouco, non? Pasados dous anos, bueno, tres anos, bueno, ese cambio de criterio que pode haber e que creo que habería que xustificalo. Con todo, eu abogo efectivamente por facer un estudio serio e rigoroso e por determinar a finalidade que poda haber con esa recadación. Bueno, pues veremos como avance este debate, xa o iremos tamén nos comentando aquí na mesa e tamén recabando opinións dos composteláns, a ver que pensan na rúa sobre ese imposto que lle gustaría implantar o goberno local, pero que autoriza a Xunta, como dicíamos. Cataluña, moito do que falar, eu pido vos brevidade porque sería imposible, non nos chegarían dous programas, non, para sequera comentar o máis destacado, non, sobre esa gravísima crise que temos en riba da mesa. Catro titulares de hoxe, pleno pro luns que está suspendido polo Tribunal Constitucional, pleno en que se ía previsiblemente declarar a independencia de maneira unilateral. Nas últimas horas escoitábamos ao presidente Rajoy, non, pedindo a Puigdemont que dé a marcha atrás, que non o faga, dicía Rajoy, para evitar males maiores. Escoitamos tamén o presidente catalán reafirmándose, non darei marcha atrás e pido mediación, logo do discurso do rei de horas pasadas. Por resumir, non? Os grandes bancos cataláns pensando en marchar, tamén outro factor a ter en conta, hai xa movilización, seguro que vos chegou o móvil, algún WhatsApp, movilizacións para concentrarse diante dos concellos o sábado a mediodía, un pouco pedindo diálogo. Hai fractura na sociedade catalá, tamén hai fractura ou tensión, alo menos, na sociedade española. Xente que se ofrece a mediar, como Pablo Iglesias, que o mellor, non sei que pensades, pode ser un bo mediador neste asunto, ou tamén Aznar, non, por salientar algunha das figuras que falaban nas últimas horas pedindo eleccións se o goberno non é quen de reconducir esta crise. Bueno, moitísimas cousas, eu non sei por cal queredes empezar, Pepe Castro, pero isto hai que meterlle man, bueno, e a cousa pinta mal. Pinta moi mal, e aparte, isto é tan poliédrico que podes empezar por 50 historias que están todas a máis enriba da mesa, non? A mí ocurre, se me recordo, cando estive na facultad, tive un profesor, don Antonio Eiras Roel, que non faleceu non fai moito, que aparte de magnífica persona, era un excelente profesor, explicábanos as revolucións. Entón, cando explicaba as revolucións
que ocurriron na edad moderna, contemporánea, bueno, un imaginaba eso que sería unha revolución, e falaba de precondicios, condicios, efectos, bueno, unha serie, explicaba de maravilla, non? Eu, ende xa máis, me plantexei ou sospeitei que iba a asistir a unha revolución en directo, e ora estamos asistindo a unha auténtica revolución en directo. Desde o meu punto de vista, o goberno catalán, Puigdemont, a xente que o acompaña, perdeu o control da situación. Xa non controla a situación, está desmadrado todo. Está todo en maus da CUP, que é un grupo antisistema, que son 10 parlamentarios que están controlando todo o que ocurre en Cataluña, o goberno, porque depende deles. Está en mans de Asociación Nacional Catalana e de Unión Cultural, que son dúas asociacións subvencionadas que viven e comen o amparo do poder. Pero claro, agora desmadrou o seu asunto. O goberno catalán, en afán de a súa independencia, de o odio a España, da separación e todo isto, soltou a rúa un monstro que se desbocou. E agora a ver como lle poñen o bozal outra vez. Eu creo que no grupo da antiga Converxencia hai xente que ten aínda lle queda un pouco de sensatez, e vendo o que está a ocurrir. Banco Sabadell, a Caixa, empresas que se foron, varias empresas que se foron, outras que están a punto de irse, a profundísima división na sociedade catalana, os testimonios desgarrados de xente que non é partidaria da independencia, que está sofrendo acosos terribles e tremendos. En fin, eu creo que, vendo isto, estarán pensando como paramos a situación. Isto sí que vai a ser difícil, non? María, ti como ves? Tens sí, a mesma percepción que Pepe? No. Ou distinta, mellor, a ver. Distinta, sí. Eu penso que estamos, non? Que concluiu a primeira fase do que é o proceso soberanista. Concluiu dun xeito que lle deu moita máis forza a todo o movimento nacional e popular en todo o que ten a ver co nacionalismo en Cataluña. Eu creo que aumentou a conciencia política da cidadanía e a vista está, non? Todo este apoio de masas que hai, toda a congregación que houbo e a resposta pacífica e popular que houbo diante dos paus que lle deu a policía, a Garda Civil, a toda a xente que quixo expresar voluntariamente o seu voto. Estamos falando ademais de persoas nacionalistas ou independentistas e tamén de persoas que non son nin nacionalistas nin independentistas, que querían simplemente expresar pois o sentir do seu voto, no? E querer decidir o que era mellor para o seu país, no? O que eles consideraban mellor para o seu país. Entón, eu creo que a represión que estamos vendo a día de hoxe, non? Son imaxes moi fortes as que vimos todos estes días, imaxes que nos retrotraen ás épocas do franquismo, non? Que poderían pasar ben por imaxes en branco e negro algunhas delas de 2012, non te esquenzas. E os 4 dedos que lle romperon aquela señora non existían, bueno, non había tal, por exemplo. Lo que vimos nas redes, por exemplo, prácticamente de todo. Eso saleu no periódico, Sí, sí, sí. Bueno, si nos fiamos de todo que din os periódicos, no, vale, eu digo como xornalista, meu Deus. Saleu a foto da señora que a man vendada, a man sí, que non era a lesionada, que tiña un dedo lesionado. No, ela dixo que tiña e que agredina sexualmente, tamén dixo tamén, que, sí, bueno, sí, pois sí. Eu non son quen para poñer en dúbida as palabras desa persoa, non? O que si é certo é que se vi... Víronse imaxes lamentables, e eu creo que a represión, lonxe de axudar a resolver isto, vai facer todo o contrario. Parece, non? Que estades falando de cousas diferentes, sí. Totalmente distintas, porque a vosa percepción é efectivamente moi distinta. Por collerse unha primeira reflexión de todos. Ana, ti, máis na liña de Pepe, máis na liña de María, ou como ves? Eu creo que é un cambio de escenario completamente, que o órdago independentista está aí, que efectivamente hai persoas que xa estaban plenamente convencidas e outras que non estaban ou se movían por ese sentir, pero tal, agora se convenceron e que ten que darse un punto de inflexión, porque dubido que por un lado ou polo outro teña volta atrás neste momento. Luis, qué difícil, sí, ¿eh? No, bueno, tantos años tertuliando. Tertuliando y al final hubo referendo y al final estamos a las puertas de una supuesta declaración unilateral de independencia. Hubo referéndum de aquella manera. A pesar de. No, hubo, claro, a pesar sí, de. Pero es un referéndum que no lo reconoce ninguén, salvo los que lo convocaron. No tiene ninguna validez legal, y no solo es en el ámbito español, sino en el ámbito internacional, como están dicindo as institucións. A nivel particular, cada un pode pensar o que quere, pero o que sirve son o que dicen os representantes e as institucións, non?
Entonces, mesmo, non? A Europa, sí, non? Claro, pues, o que penseu, o que pensemos cada un de nós, pues, ten sí, moito valor, pero bueno, o que vale son realmente as resolucións pues, legais e as declaracións oficiais e institucionais dos organismos, como son a Comisión Europea, o que é a Europa, o Parlamento Europeo, estas institucións, e ninguna recoñece pues, este referéndum, por falar do referéndum, non? E, bueno, o LUS hai convocada este Parlamento, esta reunión do Parlamento que o Constitucional anulou, no acabo de anular, a petición do PSOE, a petición do PSOE, acabo de anular, e, bueno, non sei si se atreverán a realizarlo ou non, porque penso que neste caso o Tribunal Constitucional pode poñer sancións ten a potestad agora, desta reforma que houve hai 2 ou 3 anos, de que pode sancionar o incumplimento das súas normas, e foi moi eficaz para conseguir o que se propoñía cando esa sindicatura que iba, pois, se impuxo unha multa e o día seguinte renunciaron todos. Non sei se vai a facer exactamente igual. Pode ser unha vía. Pode ser unha vía. Yo mellor é máis eficaz que o demandar a policía ou o exército, sí, que tampouco está descartado. Si a cada un deles, bueno, poñen 10.000 euros Rajoy de multa. Rajoy dixo que fará o que teña que facer no, bueno, momento, sí, oportuno, sí, que non sei moi ben. Pero eu penso que o Constitucional, ao haber suspendido eso, se agora non cumple a suspensión, pode impoñer el directamente executar e poñer sancións. Habrá que ver o que ocurre. Eu confío e o veño sostendo que non vai haber declaración unilateral de independencia tan pronto, ou polo menos dunha forma clara. E estes días se está vendo que están dudando de como bueno, convocaron o pleno do Parlamento. En principio non vai ese tema, pódese incluir durante a sesión e según a norma é legal, como xa se fixo con outras leis, pódese incluir, pero eu creo que van a intentar facelo, retrasalo, ou agora que está tan modo... Recuerdo que a CUP, da que falaba Pepe, di que sí, pero xa algún da CUP tampouco, dixo xe tan claro. Que xa, podría, xa empezabas a notar algún titubeo. E, bueno, e a CUP sola non é quen para decidir eso. No, pero pauta moitas decisións de goberno. A mí o que me parece insólito e increíble nun pobo tan culto como o pobo catalán, coseni, o sentido común, o sentidiño que nos falamos aquí, que tiñan a toda agora, que cuyos dirigentes axudaron o goberno de España, incluso da izquierda, da Esquerra Republicana, era xente normal, moderada, sensata, e pareceme de verdade esperpéntico que esta xente toda, perdera a vergonza democrática, perdera o creto que decimos en galego, o idioma galego ten matices que moi, por fora que xa non nos entenden, pero perder o creto nas aldeas de Galicia era perder todo tipo de credibilidade, porque non cumples cos teus compromisos, nin eres unha persona fiable. E que esta xente de crédito e de valor, o referéndum do que falaba Luís, que as escenas que vimos hoxe mismo nos telexornais, puxeron unhas imaxenes dunha furgoneta da policía, dos Mossos de Escuadra, recollendo as urnas e meténdoas ali, e o mozo aplaudindo ao público e o público aplaudindo ao Mosso de Escuadra. O outro día, camiño dun colexio electoral, dun suposto colexio electoral, unha urna, desas urnas chinas que parecían contenedores de lixo, caeulles ao chao e iba chea de papeletas. Entón, de verdad, eu non podo entender como Puigdemont, que se burlou da Constitución, que fixo, bueno, burlouse da Constitución, das leis do Estado, reuse de nós. Onte, no discurso que dou ás 9 da noite, poida dicir que o rei non respetou a Constitución, nin respetou a parte dos catalanes. Oiga, é usted que fixo, estuvo respetando a todos os catalanes. Hombre, por favor. Tamén pedía mediación, eu non sei claro, se pedía esa mediación, é unha opción que vos contemplades como adecuada ou non. Eu creo que... rapidamente. Rápidamente, veña. Mediación sí ou non? No, eu creo que a mediación non o van a aceptar. Eu creo que sería máis lógico pedir negociación, que é completamente distinto. O sea, pedir mediación é que xa hai que as dúas partes aceptan ou teñen que aceptar unha determinada posición, que eso non vai a ser, non? Xa dixo, efectivamente, Rajoy, que mediación non a lugar, non? A ver, por aquí, penso que por ese termo, no, que querían que cambiara a diálogo ou a eso, unha fase de negociacións, pero non utilizar esa palabra, porque se xa crea rexeitamento por parte do goberno desde o primeiro momento.
Ti que xornada do domingo viches, a que un pouco describe María, non? Esa resposta multitudinaria, pacífica, esa represión, ou a que viu Pepe, que viu unha xornada completamente diferente en Cataluña. É que eu vi unha xornada que eso que nomeaba Pepe antes dun monstruo que se está a desbocar e que hai que calar, non creo que receitas de outras veces nas que sucedeu se sean aplicables agora, nin que vai haber un aplacamento. Máis que nada, creo que eso que ten que haber unha negociación e que a solución virá dentro da legalidade, supoño, porque non pode ser de outra maneira, pero en outro sentido totalmente distinto que vimos até a data. A ver, María. Sí, no, a min chama a atención que Pepe antes decía, non? Preguntaríalle se non é normal e sensato que as persoas queiran expresar pacíficamente, insisto, a súa opinión. Estamos sí, falando de dentro, persoas... dentro da legalidade. Estamos falando de persoas... Dentro da legalidade. Mira, a mí tamén me apetecería Mira, muitísimo ahora baixar por aquí. O dereito de autodeterminación é completamente legal e así o recollen institucións como as Pero Nacións Unidas. En España entón, temos unha constitución aprobada por todos, constitución... incluídos os catalans, María. Agora... Incluídos os catalans, que se pode cambiar... Mira, as leis... Dixo sí, sí, no, si se pudo cambiar. O artigo 135 cambiaron o PP e o PSOE de maneira unilateral porque quixeron a favor da banca e non das persoas. María, entón, pero isto non caso, cambiaron. Bueno, pois porque non quixeron negociar no seu momento. Aquí antes preguntábanos, Susana, se estábamos pola mediación. Non? E eu creo que Rajoy, desde o primeiro momento, tivo dúas opcións. A primeira era abogar por abrir o campo o diálogo con Cataluña, a negociación, e por outro lado era impedir que a gran obra que fixo Fraga no seu día, non unir a toda a dereita nun mesmo partido, non estourase. Elexiu a segunda opción, elexiu a segunda opción, a dos paus, a da represión, é dicir, poñer, os cataláns querían poñer as urnas, e puxeron as urnas, e o Estado español puxo os paus, puxo as porras. Entón, Rajoy, pois, abogou por manter esa unidade dentro do seu partido, en cambio, estamos vendo que unha opción completamente perdedora, porque ti desde o momento en que deixas a política, en que deixas a vía política a un lado para decidirte pola represión, nunca é unha solución. Eu Pero creo que vamos nunca ver, se María. Pode ir pola solución dos paus. E efectivamente... A legalidade constitucional, onde está? A legalidade, o que aprobamos Pero, Pepe, todo. Parece mentira. Eu como muller, por exemplo, si nun determinado momento as masas, e neste caso falo, por exemplo, das sufraxistas, non se tivesen mobilizado para que eu puidese votar a día doxe, eu non podería estar votando. Hai... Até hai pouco no Estado español era ilegal tamén o divorcio, por exemplo. Entón, claro, chega un momento que, a ver... Pero por divorcio non houve este tipo de líos. Houve reunións no Congreso. A escravitude tamén era legal, non? Modificou a lei. A escravitude tamén era legal. E houve movimentos populares. E aparte, o que quero poñer de manifesto é ese carácter pacífico da cidadanía. Eu creo que aí sempre estaremos todas e todos de acordo. Os escraches, a Guardia Civil, a Policía... Estamos falando do 1 de outubro. Sí, pero por parte de distintas sensibilidades políticas que non teñen que ser nin nacionalistas... nin independentista. A ver, rápidamente todos, Luís, Ana... Que eu non sei, decía antes a María que non se pode creer todo o que dicen, pois é eso, a ver, todo o que sale nas imaxes e sobre todo neste mundo das redes sociais e digital, pois unha cousa moi pequena pode se magnificar e se pode manipular moi fácil, como tamén comentaba Pepe. Vémolo todos os días. Vémolo todos os días, no, e meter imaxes que corresponden a outras épocas e as metes polo medio e a xente se lo cree todo, ou bueno, ou non sei se se lo cree ou non lo cree, pero está aí, vai facendo ruido e da. Entonces, pero estarás de acordo en que houve cargas policiais, non? Sí, claro. Ah. Claro, houve cargas policiais. Feridos. Feridos. Isto como contar a feira, según yo, cargas, en el acadón. Cargas policiais é que a policía, se se está cometendo unha ilegalidade... No, a policía cumpre ordes, obviamente. Claro, a policía, se se está cometendo unha ilegalidade e lle dan a orden, unha determinada orden, pois ten que cumprirla. Efectivamente. E o uso da forza ten ao Estado. O sea, non a teñen os cidadáns en particulares os que van a votar, incluso eso. Ten ao Estado. E para cumplir determinadas ordens, para cumplir a lei, a policía, se non hai outros medios, pero en esa ilegalidade e en outras, se están roubando un coche, pues te cogen a la fuerza e te dan unos palos. Non estamos falando de roubar, votar, que a mí no No, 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 pero eu falo dunha ilegalidade. Estamos falando de votar, que a mí lo que me parece increíble que en 2017 estemos falando disto. Pero votar, votase, e además saliron datos, Cataluña é o país ou a comunidade que máis vota. Que máis vota, sí. Que máis vota, o sea que non é cuestión... Bueno, pues está ben, non? Cuestión
de claro, votar. Claro, pero non é cuestión de votar ou non. É votar en determinadas... E despois de... Solo, termino. A ver, remata, Luis. Remata. E despois, a ver, manifestarse, o mismo que se manifestaron coas urnas, que ao final está reconociendo que só foi unha manifestación, que non foi entón un referéndum, manifestarse, todos os días se poden manifestar pola rúa, pedindo exactamente o mismo. A ver, un apunte só. Problema. Rápidamente, por favor. 800 feridos, según a versión oficial da Generalitat de Cataluña. Solo un casi hospitalizado. 900. A sanidade catalana está... Pero mira, cando rompes a perna non te teñen que hospitalizar, ou cando che dan unha porra no lombo. Bueno, a ver, Ana. No, os servicios de urxencia. Un tío seni aquí. Eu non son a da mediación aquí. Reafirmo no que dixen antes a da pera según lle vai nela, pero que se tensionou tanto por un lado e polo outro. Por lo contrario, que a resposta que houbo, que non vexe outra vía posible que non se xa da negociación, de verdade. Bueno, falamos moitísimas veces nesta mesa dese debate, non? Que se está a producir en Cataluña, que se estende o conxunto do Estado, que é o gran tema que temos, non? Agora, neste momento, e volveremos a el outro día, pero xa que sodes xornalistas, non me resisto a comentar con vos, e que sexa só a modo de reflexión moi breve, o interese, non, por se un independentista debe xogar ou non a selección española. A mí me ten abraiada que neste momento en que o tema é tan serio, non, como resolvemos, preocupe tanto o tema de se Piqué ten que estar ou non na selección española. Me ten sen palabras, non? En a propia rúa falase moito disto. Chámame moitísimo a atención. Sí. Non, é que o fútbol é así, pero... Eu que de fútbol non sei nada, pero... como sabedes nesta casa. parece ser que Piqué quere xugar na selección, porque se non xoga na selección, se el se nega a xugar na selección, non pode xugar no seu equipo. Parece que son así as leis. Non pode xugar no seu equipo. E antes está por xugar, e antes está a ganarse na vida, porque, bueno, eso é natural. Entón xoga na selección, ainda que non lle guste. A mí me parece unha incoherencia, si considera que él non é de España, bueno, que é de outro país, que non sei se se considera ou non. Él dí, además, hoxe fixe unhas declaracións ante que él non quería, daba a entender que non era independentista, pero bueno, daba a entender que si era... alguén, pero concretamente esa declaración, si alguén se cree que é de outro país, pois pues, xoga no teu país. Bueno, vexe unha incoherencia, non? Ve que si que é futboleiro, é do Depor, ademais, non do Barça, que o saiba. Do Depor de toda a vida. Ahora, xa que do Depor, si ven xugar o Depor, lo admitimos. Piqué é un grandísimo xogador, pero é tan gran xogador como Boceras. Moitas veces o que tiña que ser é máis prudente, non? Cada un que lle pedimos que se pronuncie continuamente. Claro, ele está no provocando, pero ele tamén provoca. Deixase provocar. Sí. Claro, deixase provocar porque quere notoriedade. Ele que a selección española alcanzou máis, tanto máis notoriedade como no Barcelona. E veulle de maravilla, por seus intereses particulares. Entón, está na selección, bueno, porque a selección repórtalle notoriedade, repórtalle diñeiro, etcétera. ¿No? Ahora, é un auténtico bocazas, e tiña que ser un pouco máis coherente, e que non se me bota a chorar despois dun partido do Barcelona, oiga, non vai a usted que ninguén o obliga. A mí non que me chama a atención, María, Ana, e precisamente ese interese, non? E que se comente tanto na rúa o tema, que a mí xa me cadrou varias veces, pois, tomando café, escoitar falar deste asunto, non? E me chama moitísimo a atención. Sí, pero despois, o fútbol. Hai datos como de hoxe que sacou o CIS, non? Que preguntan que, bueno, a xente se está preocupada ou non por a independencia de Cataluña, e son 7,8% da cidadanía do conxunto do Estado español se declara preocupada pola independencia de Cataluña. Triplicouse a cifra, estamos, pero sendo moi pequena. Estamos, ¿no?, magnificando, claro, cuestións así. E a respecto do que comentaba desde de Piqué, hai unha cuestión que apuntaba Luís e que é certa. Se ti estás federado, non? Neste caso, el pertence á Federación Española de Fútbol, porque non hai outra opción, non? Inda que esteas na catalana, a catalana pertence á Federación Española de Fútbol, ti como futbolista non te podes negar nunca a xogar coa selección española, porque se te negas, xa automáticamente quedas descartado. María, si en este momento Piqué fala cas autoridades federativas e lles di, oiga, non me interesa xogar máis ca selección, eu aseguruche que non o castigan, Vai dicir, oiga, a última palabra ten a Federación Española de Fútbol. No, e automáticamente ti tes que cumprir, ti debes te a Federación Española de Fútbol. Entón, tes no que a castigar, María. Participar. Si ele se vai, non o van a castigar. Pero non parece o escenario no que ele se vai. Mais ben, no, sería se o contrario, vai, que no. Deixasen de contar con ele para dar pé a outro debate nese sentido. Teno fácil para que non o chamen, que deixe meter dous ou tres goles. E como faz logo se houvese a independencia da Liga sin o Barça?
Depois hai un tema. Manter a Liga Española sin o Barça, por exemplo, xa máis alá de Piqué. Que perde interese totalmente, home, nada que ver. Esa é outra historia. De fútbol non falamos, esa é outra historia. Onde estivo Ana Martínez todo o día no Parlamento de Galicia asistindo o debate do Estado da Autonomía? Comezaba onte, intervención do presidente da Xunta, intervención dos voceiros parlamentarios. Na miña opinión, moi pouco interese na rúa, non sei, Ana, ti como biches, se te atreves a decir quen biches mellor nesa primeira jornada do debate que continua mañá, remata mañá, das votacións. Eu creo que estaban xa todos cansados de sí mismo de debatir entre sí. Ademais, o debate produciu... Si, que saben o que van decir cada... todos, non? Está un pouco guión xa escrito de antemano. Bueno, no caso, en algún caso xa estaba anticipado as medidas que se iban a aprobar, que se iban a abordar. Pero é que ademais está nun contexto moi complicado logo do sucedido domingo en Cataluña, antes das primarias do PSOE, que son este domingo, e Leiceaga estaba nunha situación complicadilla. Feijóo anunciou medidas na natalidade, de rebaixas fiscais, que xa estaban tratadas en roldas de prensa, en comparecencias ou en declaracións aos medios de maneira previa. E despois, cos problemas que hai en Marea, pois Luis Villares tratou de defender máis ou menos, ou coa asistencia de Martiño Noriega, que no público non estaba ningún dos outros alcaldes, por exemplo, e Ana Pontón, pois, na liña de contestación que tiña que ven tendo ela habitualmente, pero e que o interese real para que houvese un seguimento dese debate non... con Cataluña eclipsando de fondo, ademais, diminuiu. É dicir, que nin interese na rúa, nin interese entre os xornalistas que estaban de salir cubrindo todas esas horas de debate. Resultou moi sinxelo a cobertura. Na mesa, que pensades? Debera interesar máis ou, de alguna maneira, deberamos trasladar máis o, non, os xornalistas, non? O interese por o que se fala ali no Parlamento, non? Nesa cita anual que debera ser importante. Estes debates con guión preestablecido, o presidente da Xunta vai a cantar as excedencias da súa acción de goberno, fai ben, ademais manexa o diario oficial, ten datos, eu creo que fixe unha exposición brillante desde a súa posición. E a desde unha posición cómoda, sí. Claro, sí. Pero ademais é unha posición cómoda e el manexo perfectamente. Digamos Exacto. que é un grandísimo actor que domina o escenario. ¿No? E a oposición tamén foi a, digamos, a cantar o apocalipsis que está a vivir Galicia, as carencias deste país, que as ten. Cal é a lectura que eu saco? A lectura que eu saco é que hai que recortarlle un 40% a cada un dos oradores. Que nin Galicia está... De tempo ou de salario? No. De discurso. Nin Galicia está tan ben, como digo o presidente, nin Galicia está tan mal como digo a oposición, porque se estuvera tan mal, salíamos á rúa ahora, Dios mío, a xente estaba por aí lixiada pedindo, sabe Dios o que, asaltando bancos. ¿No? Entonces, quedémonos con ese discurso. Cal foi o aporte diferencial deste 28 debate da autonomía? Que introduciron o tema de Cataluña. E introduciron o tema de Cataluña, o presidente en este sentido foi moi hábil, porque además ten razón, Cataluña é un asunto do Estado, Galicia é Estado, entonces a Galicia interesa nos o que está a ocorrer en Cataluña porque nos vai a repercutir. Como nos vai a repercutir? Económicamente, porque nos presupostos xerais da autonomía, se Cataluña se marcha que aporta un 18% o Producto Interior Bruto, Galicia vai a recibir moitos menos recursos. Entón, o debate estuvo ben levado. Estuvo ben levado por unha segunda razón, acabo. Porque non se entende moi ben como o nacionalismo galaico pode estar tanto ao lado de Cataluña, dos secesionistas cataláns, cando a gran razón que eles teñen para irse de España, que España nos roba. É dicir, non queren contribuir á solidaridade interregional para que todos os máis pobres sexamos un pouco menos pobres e os máis ricos que sean un pouco menos ricos e equilibrar un pouco a balanza. Tedes resposta para esta última cuestión que María non está que poñadame. Sí, porque de feito temos falado aquí en máis dunha ocasión, ademais temos debatidos dous ao respecto, non? Eu sempre aboguei por ese modelo de concerto económico para Galiza que lle daría a Galiza 3.000 millóns de euros máis cada ano, non? Entón, esa é o que digo os estudios, Bueno, os estudos, eu por exemplo, Sermos Galiza publicamos un libro o economista Pepe Díaz, no que se pone manifesto iso, non? Chamamos, e ademais, as contas que nos contan, porque
ten en conta el vaya redundancia, pois máis alá das balanzas fiscais para contemplar tamén outras balanzas económicas, por exemplo, as balanzas enerxéticas, e daríanos un superávit de máis de 3.000 millóns de euros o ano. Con independencia diso, se si me permites... De volta ao debate, non? De volta ao tema do debate do Estado de Autonomía. Sí, a visión que tiven eu do debate, pois, difire, a ver non difire, co que acaba de presentarnos Pepe, non? Efectivamente, temos un Feijó, que me pregunto onde queda ese presidente da Xunta, nos chanceábamos nos Sermos Galiza, incluso dedicamos ya así o editorial do semanario, puñamos Feijó dimite como presidente, porque en ningún momento falou como presidente do goberno galego, dedicouse a aplicar a propaganda do Partido Popular a ser, pois, un dos máis altos dirixentes do Partido Popular para falar en todo momento de Cataluña. Eu digo, pois, se tanto lle pregunta, lle preocupa Cataluña como nación, debe preocupar yo mesmo Galiza, que tan nación como é Cataluña, non? E facíame gracia, bueno, pois, os apuntamentos que había respecto do PIB, non? Que era unha loita de bueno, pois, a respecto deses números, apuntar que desde que goberna Feijó, desde 2009, en Galiza aumentou o PIB por cápita en 868 euros por persoa, en Cataluña no mesmo período aumentou en 1.460 euros. Entón, ademais, tendo en conta outra cousa, a suba de Galiza non é tan real se temos en conta a diminución da poboación. Entón, eu pediría que se centrase máis nos problemas que, como ti decías, hai nos que presenta a Galiza. A ver, Luís, estivo ben Feijó, estiveron ben na oposición, bueno, estivo mellor... A min costoume seguilo, vino pola TVG e costoume seguir o debate. Tiñes moitas cousas que atender. Non estuve como Ana presente ali, pero ia máis de vez en cando podía facer outra cousa. Pois que te custara di moito, non? Pero que non, que non... Que me costou moito seguilo. A ver, o debate Feijó teno fácil pola situación da oposición, que non está eso no mellor momento. Ten unha maioría absoluta, a única, además, eu creo que eso sí, a única que hai no Estado, e teno cómodo, e ten unha situación que nos últimos anos pois mellora. Pódese criticar algunhas cuestións, pero mellora, globalmente mellora. Entonces teno cómodo. Entonces eu fixaba máis un pouco na oposición, porque a parte de Feijó interesábame menos, digamos. E na oposición notei que Ana Pontón estuvo ben, formalmente ben, xa non entro en valorar as súas propostas, non? Pero formalmente ben. Leiceaga notolle que un certo baixón, supoño que consecuencia de bueno, que quedou un pouco apartado da sucesión, pois, bueno, chegou a ese acordo con Caballero, e, bueno, como moito xa non pode aspirar a ser presidente da Xunta, pois aspirará a seguir sendo portavoz parlamentario, ou algún día a ser conselleiro, supoño que... E Villares, pois, volveu-me a decepcionar. Eu creo que se hai no mundo, digamos, nacionalista, porque Villares tamén é nacionalista, se hai unha pugna entre os dous, eu creo que volveu a ganar Ana Pontón, igual que aquel famoso debate da TVG, non? Quedáronse no detalle, no detalle... Sí, e despois é que non... E o presenta tamén, Ana Pontón, pero o presenta todo tan catastrófico que decía, pois que a xente eso tampouco cree. O sea, que non estamos... Comparado como está o mundo, porque a xente sabe como está o resto do mundo, e entonces, a ver, tampouco estamos tan mal. Falabas de Liceaga, das primarias do PSDG, temos 4 minutos, pero por pedirvos tamén unha reflexión sobre ese proceso que ten lugar domingo, cando vos volva a reunir nesta mesa, xa saberemos quen é o líder do PSDG, que ten un traballo moi difícil, unir ese partido, Ana, que está dividido é pouco dicir, ¿no? Está moi fracturado o PSDG. Está moi difícil para restablecelo, sobre todo por lo que decía Luis, que eran 3 candidatos iniciais que ao final quedaron en 2, como outras veces pasou o candidato preferentemente do aparato que un e logo uníronse como para contrarrestar, que es, bueno, si todo sigue segundo o que eles pensan e demais, parece que sería a opción gañadora na que Leiceaga quedaría de portavoz e Caballero sería o que pasaría a líder, pero de aquí a todo mundo... Fixaremos aí pouco máis dun ano, non? O que pasaba con Caballero, cando era él o que, non? Se retiraba de alguna maneira e agora que pode ser o próximo secretario xeral do PSDG. Exactamente, sí, a paradoxa é esa. Así é a política.
María, Pepe, Luis, como vedes ese proceso de primarias? Non sei se tamén credes que o probable que gañe Caballero, senón... Bueno, eu creo que o ten moi fácil, non? Bastante claro, xa foi o que conseguiu máis abaix. Sí. Ademais, pois, eu creo que non se dá a situación anterior, onde había un que era o... Anterior me refiro a de Susana Díaz e que Susana Díaz pues era todo o aparato, a vieja guardia. Neste caso, pues, todos pertenecen, digamos, ao mesmo ámbito, ¿no? O ámbito de Pedro Sánchez, polo menos é o que parece, ¿no? Entonces, bueno, eu creo que poden, a ver, hoxe non é que este dividido o PSOE, é que hoxe non existe, o sea, está desaparecido, o sea, é que ni siquiera se está desaparecido. E ao mellor a partir de aí si poden, si consiguen pouco a pouco, pois ir, non, a verdade é que non sei, non teño eu así datos nin, polo menos eu, para valorar a figura de Gonzalo Caballero, non sei o que dará de sí, pero si ten a axuda dos demais, se non lle poñen moitas tancadillas, sobre todo ali en Vigo, que claro, pois, se gaña Gonzalo, bueno, Caballero, pero ali chegarán a un acordo. Brindará con champaña Abel Caballero, Pepe, ti que crees? No, eu creo que Abel non brinda con champán, non. Dame a impresión de que non brinda con champán. Eu desexo moita sorte. O Partido Socialista, creo que é un partido, foi un partido de goberno, é un partido necesario para este país como alternativa ao goberno que temos, non? Neste sentido, ou allá consigan a renovación pola que todos están a loitar, que presenten un proxecto para o Partido Socialista en Galicia e que presenten unha alternativa de goberno. Unha alternativa de goberno. O que non poden decir nin Villoslada, nin Caballero, o noso objetivo é derribar o PP. Oiga, se usted quere derribar o PP, máis que dicir que é o seu objetivo, presente a Galicia un plan alternativo de goberno para o territorio, para a democracia, para a economía, para a lingua, para todas aquelas debilidades que ten o noso país. E a partir de aí xa votarán. Pero venda primeiro isto, non? E consiga tamén un Partido Unido, claro. Claro. Sí, está complicado, non? Porque eu facíades antes alusión a Caballero. Eu diría Caballero, que aquí, coma Abel. Claro, eu diría que aquí hai unha loita agora mesmo Caballero contra Caballero, non? Os dous caballeros, porque penso que Abel Caballero, alcalde de Vigo, vai facer o posible porque non gañe Gonzalo, porque gañe Villoslada. En este sentido, tampouco podemos pois desprezar o importante peso que ten Abel Caballero a nivel institucional, non só por ser alcalde de Vigo, senón tamén por controlar o aparato do partido político dentro do que é a Deputación de Pontevedra, non? Lembremos que ten unha das súas mans dereitas, que é Carmela Silva. Sí, Carmela Silva. Carmen da Silva é outra, non? Xa non sei. Carmela Silva controlando tamén aí a deputación. Entón, nese sentido, eu creo que vai ser importante, bueno, pois... Bueno, pois, aí poden facer as paces por interés, sí, non? Sí. Supoño que a ver se si va a ver a vela agora, pois pues, eu creo que xa se conforma, pois pues, con continuar sendo candidato á alcaldía. Eu que non acabe unha todo queda en familia. E bueno, non neste caso non creo que sea cuestión de familia, pero de interés. De pues, intereses, sí, non? Pepe, que pecho. No, o que non acabo de entender é a posición de Sánchez en esta movida galaica, non? Eu creo que está con Villoslada, pero tampouco non é que rexeito os outros. Bueno, pois veremos que pasa o domingo, día 8, que cando se produce esa votación e cando nos volvamos ver aquí, pois xa podemos falar tamén dos primeiros pasos do novo líder do PSDG e de como evoluciona a cuestión catalá, non? Que seguirá estando, supoñemos, seguro, no candeleiro. Ana, veremos que pactan os grupos que están agora negociando a Arestora a ver que votan mañá no Parlamento. Logo xa non lo contaré de salir tamén na Axencia F, tamén en Sermos Galiza. Igual son máis importantes esos desacordos que os acordos. Pois seguramente. Grazas aos catro, a Pepe, a Luís, a María e a Ana, un placer termos como sempre, termos na mesa, os que repetides e as que vos estreades hoxe, e a todos, vémonos no seguinte debate en Correo Televisión, grazas como sempre pola súa compañía.